A día de hoxe abordamos un texto de convenio, un convenio entre a Xunta de Galicia, entre o Concello de Arteixo, entre o Concello da Coruña, entre o Concello de Culleredo, que resolvería esta situación. Agora, bueno, pois agardamos que todas as partes nos poñamos de acordo. Dende logo, as tres partes aquí, Arteixo, Coruña e Xunta de Galicia, estamos de acordo. Un texto de convenio que fai viable e que permite a saída do bus urbano da Coruña as zonas de a Zapateira, Monte do Golf, Valle Sur e os Olivos, apostando, polo tanto, por liñas de transporte con criterios de eficiencia social, solucións eficientes, como é o caso de, por parte da Xunta de Galicia, dende logo, a máxima axilidade na tramitación administrativa que hai que facer.